boa tarde a todas e a todos. Comezamos entón esta sesión extraordinaria do Pleno de Outes que ten como primeiro punto na orde do día a aprobación da participación do Concello de Outes no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único do Concello de Concellos POS-Plus 2025 da Diputación Provincial da Coruña. Bueno, como puderon ver vostedes na documentación, a máis como se falou na Comisión de Servizos, bueno, pois, como todos os anos, temos que aprobar, en este caso, o POS ordinario e tamén complementario. Se aprobou o adicional para gasto social e a proposta que presenta o Goberno é unha proposta que, digamos, considera que todo o montante que lle corresponde ao Concello de Outes, 704.346,88 euros, do plan ordinario, que se dedique a gasto corrente. Isto faise así por dous motivos. O primeiro motivo é porque, bueno, nos últimos exercicios, este ano tamén prevemos que se así hai un incremento importante do gasto corrente derivado de determinados servizos, como poden ser o propio servizo do lixo, de recollida e tratamento do lixo, pero non só, senón tamén outros, digamos, servizos incrementan de forma importante a súa cuantía, e iso fai que teñamos máis necesidade para cubrir gasto corrente. En segundo lugar, tamén porque desta maneira podemos dedicar recursos propios a outras partidas, entre elas a investimentos que podemos executar, ademais, de forma máis áxil e rápida, non? Entón, ese é, digamos, a primeira parte da proposta, os 704.346 euros propoñemos dedicados a gasto corrente, e tamén é necesario facer unha proposta para o plan complementario. En este caso, bueno, pois o que se inclúen teñen que ser actuacións de investimento, e son 4 actuacións que suman un total de 227.708 euros, que son as seguintes: pavimentación do Viario Cando e outros. Os outros son pavimentación Catasoeiro e pavimentación en Lantarou. En segundo lugar, inclúese tamén unha zona de adestramento no campo de fútbol para as persoas que practican determinadas prácticas, valga a redundancia, de atletismo. En terceiro lugar, hai unha proposta para facer unha senda peonil dende a piscina, por tanto, enlazando coa que se rematou hai un par de anos ata o paseo fluvial. E, en cuarto lugar, pois, dúas actuacións de mellora do firme de dúas estradas, unha delas urbana, aquí a Rúa do Cristo, na Serra de Outes, e outra é o que en Viro, que enlaza a carretera AC550 coa variante, coa rotonda que dá a variante de Outes. E todo iso suma, como digo, 227.708 euros, non, para o plan complementario. Únicamente lembrar dúas cuestións máis. Estamos falando de importes importantes, que sen dúbida é unha ferramenta do plan único do POS fundamental para o funcionamento dos concellos. Quero lembrar que, aparte desto, aprobamos ao POS social por algo máis de 73.000 euros. En segundo lugar, tamén quero comentar que dentro do plan único tamén hai unha partida que xa non podemos dedicar a outra cousa, que é unha partida dedicada á reducción de débeda polos préstamos que o Concello tiña adquiridos coa Deputación da Coruña, en este caso, pois, para a amortización deses préstamos, que sumaban algo máis de 400.000 euros, non teño a cantidad exacta. Bueno, pois, con este plan reducimos esa débeda en 126.000 euros, inda que iso, efectivamente, non está no expediente que aparece aquí agora, non? Ben,
pero sí que está no plan único. E con isto remato esta intervención. Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Boas tardes. Ben, por primeira vez na historia de Outes, un plan de obras e servicios da Deputación Provincial vai ir dedicado na súa parte fundamental, que é a Achega 24 e a Achega 25, a gasto corrente. Isto conleva que, por primeira vez, non se trae a este pleno unha relación de proxectos de obras para mellorar o noso concello. Descoñecemos cal é o motivo desta maneira de proceder. Pode ser que, como todos sabemos, para traer unha relación de proxectos hai que facer un traballo previo, hai que ter detectadas as necesidades e hai que avaliar as solucións. Hai que facer os proxectos coas súas valoracións e tamén hai que revisalas. E iso supón tempo e traballo, que é algo ao que non parece estar moi acostumado este goberno. Tamén existe a posibilidade de que vostedes deran o primeiro paso e concluíran que neste concello non hai necesidade de proxectar ningunha obra con estes fondos. Un terceiro motivo pode ser que, como dixo o señor alcalde na comisión informativa, facendo isto temos as mans máis libres. A nós gustaríanos que se explicase mellor e que neste pleno aclarase a que se refería con esta expresión. De calquera maneira, aínda que neste pleno non dea conta do destino concreto específico destes fondos, máis alá da inclusión xenérica de determinados servicios que constan no expediente, non esqueza que a súa obriga e responsabilidade implica ter que darlle en algún momento conta aos veciños de onde foron a parar os seus cartos. Dito isto, o que lle pedimos ao Goberno é que, con esas mans libres, utilicen estes máis de 700.000 euros dunha maneira distinta a que nos teñen acostumbrados e, como xa dicíamos antes, que detecten as necesidades reais do Concello, as que afectan de verdade aos veciños e que as prioricen sobre outras actuacións que só van dirixidas a facer a foto e que nada aportan para mellorar a vida de veciños e veciñas de Outes. Con respecto ás obras incluídas no plan complementario, consideramos que, como calquera outro investimento similar, sempre é benvido. Con isto todo, e para finalizar, adiantamos o noso voto a favor neste punto. Moitas gracias. Moi ben, ten a palabra o portavoz do BNG. Bueno, a verdad que sorprende un pouquiño as palabras do voceiro do Partido Popular. Evidentemente, o goberno de Outes fixo o seu traballo, dedicoulle o seu tempo, e, efectivamente, hai propostas para executar os investimentos do Concello. Polo que se fai isto, e, efectivamente, xa se explicou, é para darlle axilidade e, efectivamente, que se executen as obras a poder ser no ano vixente. E ese é o funcionamento que pretendemos facer. E vostedes saben perfectamente. Outra cousa é o que queiran dicir vostedes á veciñanza ou que queiran contar unha media verdade que a vostedes lle interese. O que queremos é axilizar a administración pública, que eu penso que é algo no que toda a veciñanza e toda a cidadanía está de acordo. E é algo totalmente normal. E como comprenderán, e en concreto o voceiro do Partido Popular tamén saberá, ou, bueno, varios membros do Grupo Municipal do Partido Popular, os proxectos pídeos o goberno, pero redataos, bueno, pois os técnicos, e evidentemente eso é o tempo que lle ten que dedicar os técnicos, non? O que sí que me gustaría saber é que obra se fai para sacar a foto. E se vostedes fixeron en algún momento, neses 40 anos que vostedes gobernando o Concello, se realmente atenderon as necesidades dos veciños ou se fixeron algunha obra nalgún momento para sacar a foto, porque hai moitas obras que a día de hoxe, moita infraestructura que se fixo durante a época que vostedes gobernaron, que parece que se fixo máis para sacar a foto que para funcionar a longo prazo e para que se mantivera en boas condicións. Non me vou a poñer agora a enumerar, porque xa temos falado en moitos plenos, pero hai moitas obras e moitas infraestructuras deste Concello que a día de hoxe son un quebradeiro de cabeza para manter, e o que son moitas veces é un buraco de cartos, porque vostedes no seu momento non fixeron ben as cousas. Entón, home, que ahora me veñan a dicir o que nos veñan a dicir ao goberno de Outes que facemos obras para sacar a foto, dende logo é casi pasmoso. En fin. Non sei se... Vale. Bueno, de xeito moi breve,
da que entendo que moi mal non debe ser a proposta que facemos cando van vostedes votar a favor. Moi mal non debe ser a proposta que facemos. Evidentemente será por proxectos, será por necesidades que temos identificadas, claro que sí, pero creo que xa expliquei na miña intervención inicial, na que vostede fixo referencia o que comentei na comisión pasada, a semana pasada, xa comentei por que se fai así, non? Quer dicir, a posibilidade de dotar para gasto corrente toda a cuantía do POS, é inédita, é a primeira vez que eu lembre que se nos dá esa posibilidade. Estou vendo que non só é o Concello de Outes, están facendo moitos máis concellos, ou se mesmo sai na prensa un concello relevante da comarca que tamén o está facendo. Por qué? Porque desa maneira podemos dedicar recursos propios a, efectivamente, outras finalidades, entre elas, investimentos que, debido ao ciclo de tempo, digamos, que leva un proxecto do POS, que dende que se aproba hasta que se executa pasan 2 anos, sin embargo, con fondos propios podemos facer máis rápido. Igual esa era a aclaración que vostedes precisaban, ainda que non a precisaban, pero eu doulle igual. E pouco máis, non? Bueno, simplemente pois é unha ferramenta fundamental e alegrámonos que a Deputación pois a fixera máis flexible do que a fixo outros anos, non? Non sei se quere comentar algo. Nada máis, moitas gracias. Bueno, entón procedemos a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Seguinte punto é a adhesión da Casa da Cultura de Outes á Rede Galega de Teatros e Auditorios. Ten a palabra a portavoz o concelleiro, neste caso, calidade de concelleiro de Cultura. Ben, hoxe dentro do Goberno de Outes traemos a aprobación do Pleno a solicitude para adherir a Casa da Cultura á Rede Galega de Teatros e Auditorios. Isto facémolo, como xa tiñamos falado noutros plenos do pasado, no que se aprobou en concreto a ordenanza reguladora de prezo de espectáculos culturais, justamente facíamolo, entre outras cousas, para asustarnos aos requisitos que ten a Rede Galega de Teatros e Auditorios que ofrece a Xunta de Galicia. E facémolo porque é a maneira de que o Concello poida optar, ter a posibilidade de adherirse a unha maneira de recibir fondos efectivamente desta administración do Goberno galego que ata o momento non estaba acontecendo así, non? Podíamos, en algún caso, pois efectivamente ter unha obra de teatro, pero con esta solicitude, adheríndonos á Rede Galega de Teatros e Auditorios, o Concello tería moitas máis facilidades e moito máis aporte económico e tamén daríanos a capacidade para mellorar a oferta cultural. E ese é o motivo principal polo que traemos hoxe a aprobación no Pleno, a solicitude para adherirnos á Rede Galega de Teatros e Auditorios. Ten a palabra o portavoz do Grupo Sí, Popular. non tengo nada que aportar. Vale, grazas. Algo que comentar? Non, nos tampouco. Entón, se lles parece, procedemos a votar este punto. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. O terceiro punto é a concesión da bonificación no ICIO ás obras de instalación dun ascensor no CIP plurilingüe de Outes. Bueno, teñen tamén os datos no expediente. Houve unha solicitude en nome da Consellería. En primeiro lugar, houve unha solicitude de licencia para instalar un ascensor no Colexio de Outes e posteriormente se nos solicita declarar esta obra de especial interese de utilidade municipal para, desa maneira, beneficiarse dunha bonificación do 95% no ICIO, non? Nós consideramos que, efectivamente, esta é unha obra de interese social e por ese motivo, traemos este punto agora aquí, para, desta maneira, bonificar o ICIO nese 95%, tal e como establece a norma existente, non? Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular.
Ben, pois o noso grupo apoiará esta proposta do Goberno, posto que coincidimos en que as obras promovidas pola Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional polo valor de adxudicación de 56.702 euros destinadas á instalación dun ascensor no Colexio Plurilingüe de Outes son, sen lugar a dúbidas, de interese social, xa que a execución desta actuación mellorará a accesibilidade no centro escolar e contribuirá deste xeito a garantir o uso igualitario e non discriminatorio das instalacións do mesmo. E xa que a ordenanza que regula o imposto sobre construcións, instalacións, obras, o ICIO, no seu artículo 7 contempla a posibilidade dunha reducción no pago deste imposto cando concorren as anteditas circunstancias, consideramos aceitada a aprobación desta bonificación. Por lo tanto, como decíamos antes, adiantamos o noso voto a favor desta proposta. Moi ben, ten algo que comentar? Non. Bueno, pois entón, se parece, procedemos a votar. Votos a favor deste punto. Apróbase por unanimidade. E van 3 de 3. Último punto, recoñecemento extrajudicial de crédito. Bueno, estamos falando do primeiro recoñecemento extrajudicial de crédito que traemos, bueno, pois a este pleno extraordinario, justamente coa idea de facelo canto antes e poder, bueno, pois abonar as facturas que traemos no mesmo tamén canto antes. Non trátase de facturas que ou ben proceden do exercicio anterior, de 2024, que non foron abonadas nese exercicio, e ou de facturas que, sendo dun servizo ou dunha obra feita en 2024, chegaron e entraron en 2025. Que en este caso pues, ascendería esta cantidade de facturas a 77.946,35 euros. A maiores tamén hai que incluir aquí a liquidación e asistencia a órganos colexiados no cuarto trimestre, é dicir, bueno, pois, o pleno, as comisións, por valor de 3.120 euros. Bueno, como de costume, bueno, a primeiros de ano, pois, traese este primeiro REC, seguramente haxa algún máis. En total son 249.984 euros e, bueno, pois terémolo para a súa aprobación e posterior pago. Ten a palabra o portavoz do PP. Nós, con respecto a este asunto, temos que decir, unha vez máis, que as facturas que chegan ao Concello e que se corresponden con actuacións ou servicios que efectivamente foron realizados e que a persoa responsable de conformar cada unha delas conclueu que o foron nas condicións previamente establecidas, o que corresponde é pagalas. No caso que nos ocupa, o que nos parece anómalo é que, según o informe de reparo feito pola intervención municipal e que figura neste expediente, ao que tuvemos acceso, dos 249.984 euros que se incluyen neste primeiro REC do ano, 68.000 están afectados por un expediente de omisión da función interventora e 181.000 están afectados por reparos de intervención. Sigue o informe advertindo, unha vez máis, que se están realizando gastos que non obedecen ao procedimento aceitado, que non son gastos previamente aprobados, que non teñen a necesaria retención de crédito e que na inmensa maioría dos casos o único documento que se achega ao expediente é a propia factura, sin ningún outro previo que justifique que se tiveron en conta as condicións máis ventaxosas para o Concello á hora de ordenar a realización dese traballo. Observamos tamén que a parte deste REC que correspondente ás facturas que tiveron entrada no Concello durante anos anteriores ao actual e que están sin pagar, recóllese nunha relación OPA denominada X2024/3. Supoñemos que iso quere decir que isto, que se a relación é a número 3, existen polo menos outras dúas, a número 1 e a número 2,
que conteñen facturas de anos anteriores que non foron pagadas. Gustaríanos que nos aclarase esa cuestión. Polo demais, non nos queda senón lamentar que as proveedores, moitos deles veciños do noso Concello, que fan actuacións ou servicios para o Concello, adiantando o seu traballo, adiantando os seus recursos, e que por unha cousa ou pola outra tardan meses en cobrar os traballos que fixeron. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, hai que comentar. Bueno, de forma moi breve, eu creo que o procedimento coñecémolo perfectamente, todos sabemos como é o da aprobación do REC, do mesmo xeito que vostedes son perfectamente coñecedores que efectivamente dende intervención teñen que facer constar determinadas cuestións e determinadas advertencias que non son moi diferentes ás que se fixeron constar en todos os informes para a aprobación dun REC nos últimos anos, incluído os exercicios no que vostedes gobernaban. Por que? Bueno, pois porque efectivamente hai determinado tipo de gastos donde é moito máis complexo ou é complexo seguir de forma pautada todos os procedimentos que levarían no informe de intervención a dicir que non hai ningún problema. Estou falando sobre todo facturas que teñen que ver cos suministros, pequenos suministros, e facturas que teñen que ver coas actuacións de obras, en moitos casos, pero non só, porque hai moitos servizos que efectivamente, pois, algúns servizos, menos que antes, que non teñen unha cobertura contractual. Nós agora, por exemplo, temos unha cobertura contractual no servizo de provisión de electricidade, de suministro de electricidade, que é moi importante, antes non o había. Quero dicir que, evidentemente, cando isto sucede, a interventora ten que recoller nos informes. E isto sucede agora, sigue sucedendo. Dicía o de obras, o das obras, e o do suministro de pequenos suministros para obras, porque, claro, nós tentamos, entre outras cousas, como vostedes tamén farían, coller ou adquirir boa parte dos suministros de obra a empresas locais, non? Bueno, eso fai que, claro, se é complicado sacar a licitación, se é complicado, a licitación é un contrato para suministros dese tipo, non? Porque, ademais, podería pasar e podería acontecer que, ao final, quen o proveera non fora unha empresa local, cousa que tampouco nós non desesaríamos, non? Entón, sabemos que isto existe, que isto é así, a interventora, evidentemente, ten que recollelo así nos seus informes, pero tamén, atendendo ao que vostede comentaba ao principio, son gastos que se realizaron e son gastos que, por tanto, son aprobados e debemos abonalos. En relación a outra cuestión da OPA, que hai algunha outra anterior a esta, pois efectivamente, creo que é algo que xa temos falado neste pleno, pero podemos agora simplemente engadir algunha cuestión máis sobre isto. Hai unha serie de facturas do suministro eléctrico anteriores á existencia do contrato actual, donde se está facendo o pago conforme é debido, sobre as que ainda temos discrepancias con Naturgy. E, por tanto, hai unha cantidade importante de facturas e que están recollidas en OPAs, se non estou equivocado é así, que, bueno, pois que polo momento, mentras non resolvamos estas discrepancias e queremos resolverlas o antes posible coa empresa, pois están aí pendentes. Eso é así, e, dende logo, vai ser así mentras non se clarifiquen, porque consideramos que o que pasou nos últimos 3 exercicios co suministro eléctrico, bueno, pois foi unha cuestión que ao Concello supuso pois un coste moi importante e queremos clarificar que ese coste se corresponda co que realmente teria que ser, non? Esa é a razón fundamentalmente do que vostede sinalaba, non? Non sei se ten alguna cuestión máis que comentar, non? Bueno, pois entón procedemos a votar. Votos a favor neste punto. Abstencións. Apróbase cos votos a favor dos grupos de goberno e abstención do Grupo Popular. Case temos un pleno de 4 de 4,
pero o pleno tomémoslo igual. Rematamos, entón. Grazas a todos e hasta o próximo.